salón. A ver, antes empiezas a recoger. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Imos logo a pasar a dar conta dos acordos como cada semana de Xunta de Goberno e logo calquera aclaración destes ou de outros asuntos poñome o voso dispor para falar sobre eles. Comezamos cos primeiros puntos cunhas propostas do Concelleiro Delegado de Medio Ambiente relativo á aprobación dun convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e o USC para realizar actividades ao amparo do artigo 83 da Lei 6/2001 que traducido ao idioma que todos e todas falamos un convenio co OSC para, a través do Instituto Forense de Ciencias, realizar todas as comprobacións dos test de alcoholemia e, polo tanto, utilizar un recurso da universidade e non ter que derivalos creo que era Barcelona, onde teñen un custo moito máis elevado, non? Polo tanto, o que facemos é aprobar este convenio que nos vai a permitir a detección e determinación de drogas, de abuso, fármacos en fluido oral e outro tipo de probas a través do Instituto de Ciencias Forenses da Facultade de Medicina e da obtención dos informes toxicolóxicos específicos dos mesmos. O segundo punto é a desconsignación e o pagamento de cantidades que estaban consignadas correspondentes ás parcelas do que fora o proxecto técnico de expropiación para a execución do Xardín Botánico. Apróbase a proposta, eso nos obriga a abonar 25.506 euros desas expropiacións que estaban pendentes. Hai outro punto que é unha proposta da área de Jorge Duarte da obriga de pagamento a DIF do prezo que acaba de determinar o Xurado Galego de expropiación. Non é menor esta cuestión, ten que ver cos terrenos que se obtiveron para o aparcadoiro disuasorio de Pontepedriña. O ADIF reclamaba pola expropiación desos terrenos e pola valoración que tiñan 298.000 euros por esos terrenos. Os informes técnicos do Concello, despois de catalogar os terrenos onde se ubica ese aparcadoiro, consideraban que o prezo dos mesmos era de 2.046 euros. O Xurado Galego de Expropiacións ven a dar, polo menos no fondo, a razón ao Concello, aínda que eleva a cantidade de 3.705 euros, que é o prezo definitivo que se ten que abonar por esos terrenos. Digo que ven a dar porque non é o mesmo 3.705 euros que 298.000, como podedes entender, non? Entón, ven a dar a razón na catalogación básica da natureza dos terrenos. Contra isto, a DIF podría presentar un recurso, que pasa que normalmente os recursos non prosperan unha vez que hai un posicionamento do Xurado Galego de Expropiacións a nivel provincial. Hai tamén a proposta de aprobación no punto 5 do Servicio de Actualización da Cartografía Municipal por unha cantidade, sale a concurso de 100.000 euros, IVA incluído, para dúas anualidades con esas cantidades que ten aquí. Eu digo dos 100.000 euros porque vos o tedes no resumo desglosado sen IVA. Logo tamén hai unha transmisión dunha praza de aparcador no punto 6 e varias adxudicacións vencelladas ao que foi o plan de obras da Diputación que saiu ao longo do ano pasado e da adxudicación para iniciar en breve os traballos unha vez asinado o contrato por unha parte das obras de mellora de pavimentación dos viais nas parroquias de Enfesta, Villestro e o Eixo, que foi adxudicado ao final por unha cantidad de 98.295 euros. E no punto 8 unha adxudicación tamén do contrato de mellora e rehabilitación de pavimentos en diferentes viais das parroquias de Santa Cristina de Fecha, Grixoa, Verdía, Nemenzo, Busto, Barciela, Cesar, Carballal, San Caetano e Laraño. En este caso, cunha cantidad de 131.648, sempre estudando con IVA engadido, daí a distorsión das cifras que tedes. Como vedes, estos son obras do POS que xa están adxudicadas
e que queda ahora a tramitación da asinatura de contrato e do inicio das mesmas, que se agarda que sean nunhas semanas e que están todas centradas, como veñen sendo as obras do POS, en zonas do rural, porque os POS están destinando íntegramente a zonas do rural para intentar, de alguma maneira, buscar o reequilibrio territorial e ir pouco a pouco avanzando nesa diferente trato que históricamente tuvo o rural respecto á zona urbana da cidade. Hai tamén a aprobación dun expediente de licitación para o mantemento e actualización do portal do orzamento aberto do Concello de Santiago, que está en marcha, e unha licitación por 6.050 euros e engadido 2 anos, e tamén se inicia a licitación para o que ten que ver ca aprobación do expediente de servicio de comunicación e xestión de incidencias, coñecido como Liña Verde, para o Concello de Santiago, tamén por 6.000 euros ao ano e engadido por 2 anos. Iníciase tamén a contratación e a licitación do que é o servicio de deseño, produción, montaxe e realización dos espectáculos do Apóstolo do 24 e 31 de xullo, que, como sabedes, conta co financiamento do consorcio e que licita o Concello de Santiago para as festas deste Apóstolo do 2017, con ese orzamento de 217.800 euros con IVA engadido, vos o tedes desglosado. Hai tamén a aprobación dun convenio entre o Concello e a Asociación Correlingua que figuraba nos orzamentos para este 2017 por 2.500 euros. O pagamento correspondente ao segundo trimestre en concepto do convenio entre o Concello e a Fundación Refugio de Animais, que son 39.587,50 euros. Hai tamén a adxudicación do contrato de servicio de mantemento e conservación dos campos de fútbol municipais e zonas verdes anexas ás instalacións deportivas á empresa CESPA por 159.169 euros e engadido por 2 anos. Hai tamén a dación de contas de que se nos concedeu unha subvención para a dotación de novidades editoriais nos centros socioculturais en galego a través da Xunta de 3.070 euros. Hai a proposta do concelleiro delegado de Educación e Cidadanía Manolo Dios relativa ao nomeamento do que vai ser este ano o xurado do 10º Premio Internacional de Álbums Ilustrados da cidade e que coido que tedes ali os nomes no resumo, co cal non vos lo vou a pasar a decir. Logo, do punto 17 ao 68 son todas as exencións fiscais de expedientes particulares que se completan tamén con máis exencións no número 69 e tamén con exencións que a maiores temos, sabedes, no que son as tasas de saneamento e depuración de augas e tamén recollida de lixo para familias que están en especial necesidade ou en risco de exclusión. Véñense concedendo, en este caso son 122 expedientes de exención do pago da tasa do lixo e da auga. E logo tamén exencións a entidades relativa á concesión de diversas exencións no imposto sobre bens inmobles, que, como sabedes, eso está reglado e que eu coido que vos tedes no resumo os que son. Sí, están aí. Vale, logo nas urxencias hai, por unha parte, dar conta da asinatura do convenio de colaboración entre o Concello e a Fundación Eugenio Granel para este ano por 135.000 euros. Hai unha corrección de erros estética dunha subvención que se concedera a Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, era 3.500 euros e hai unha corrección de 3.497 euros. Son cuestións formais, pero hai que traelas para correxir acordos previos. Hai a proposta da Consellería Delegada de Deportes relativa á prórroga do contrato de xestión do Parque Deportivo de Sare, o Complexo Deportivo Santa Isabel, coa Sociedade Xade, facendo un resumo dun tema que é bastante complexo. O propietario de parte destas instalaciones, que o Complexo Deportivo do SAR, e o consorcio ten unha encomenda de xestión ao Concello, que constituíu no seu momento unha empresa mixta que é Xade, e que até o 2019 pode ir prorrogando o que é a xestión de todas estas instalacións, as que dependen do consorcio e as que non dependen do consorcio, como pode ser o complexo de Santa Isabel.
Entón, xa o ano pasado se fixo unha prórroga até este ano e prorrógase até o 2018. Poderíase continuar prorrogando hasta o 2019. O que pasa é que, sobre todo na propiedade do consorcio, o consorcio exixe a través da Avogacía do Estado que no seu momento a sociedade que xestione esta encomenda de xestión teña maioría pública, que en estes momentos non se ten. O Concello só ten un 33%. E, polo tanto, bueno, estáse en conversas para poder darlle cumprimento a exigencia da Avogacía do Estado. Habría que cumprir, en último caso, no 2019, pero nos queremos cumprir antes. De momento que se falle prorrogar cos 100 traballadores, un ano máis, o que é a relación con esta sociedade mixta, onde o Concello ten o 33%, para que siga xestionando as instalacións deportivas que, como sabedes, dan servicio ao ano a 11.000 usuarios. Logo hai tamén unha corrección de erro, que había un erro no número de expediente, que é o punto 4. Hai a aprobación da programación e prezos públicos das actividades que se van a realizar pola Concellería de Mocidade, que ten que ver cos campamentos de verán nos meses de xuño, xullo e agosto, onde o custo dos mesmos vai a ter unha cuantía aproximada de 18.052 euros e se pretende ingresar 6.000 euros para a prestación deste servicio. Hai tamén outra corrección de erro do que foi unha actividade vencida aos orzamentos participativos de Mocidade, tamén nunha cifra que tamén é menor. Entrou tamén por urxencia a aprobación dos prazos de inscripción no programa de conciliación de escolas de verán 2017, que van a permitir facer a inscripción previa entre os días 15 e 29 de maio. E adxudicouse tamén o contrato do Servicio de Coordinación e Dinamización do proceso de orzamentos participativos Compostela Decide 2018 a favor da empresa Cidadanía por un importe de 59.900 euros máis IVE de 12.579 euros. E isto foi todo. Non é o mesmo. É dicir, unha cantidade fixa a financiamento dos mesmos íntegramente asumido a través do consorcio. O que pasa é que o consorcio, por determinadas limitacións que ten, non pode facer a licitación, e a licitación faise dentro do Concello. Entón, é a mesma cantidade que o ano pasado e o modelo vai a ser, e as características van a ser as mesmas que veñen sendo estes últimos anos, asumindo que temos a limitación das obras na fachada da catedral e que, polo tanto, o modelo será o mesmo do ano pasado e do ano anterior. Mentras non rematen as obras, non se vai a contemplar ningún tipo de cambio no que é a orientación nin as características dos mesmos. A adxudicación do contrato de Compostela Decide foi un proceso aberto? Foi un procedimento negociado, onde se solicitaron tres ofertas, colgouse do perfil de contratante, co cal se podía presentar calquera empresa. Foi o procedimento arreglado que hai no Concello para este tipo de contratos. Non foi unha adxudicación nominal. Sí, e de feito foi a única oferta que se presentou, porque parece ser que os prezos estaban moi axustados para o traballo que hai que facer. E a maior parte das empresas decían que non había marxen de beneficio empresarial. O convenio con isto da USC non entendí ben. As probas de alcoholemia e drogas que fai a Policía Local ían a Barcelona. Sí. Non me digas por qué. Hoxe me enterei tamén. Pero me parece moi ben que se habilite este convenio coa Universidade, porque, como sabedes, o Instituto de Ciencias Forenses da Facultade de Medicina é un instituto prestixiado e a través deste convenio podemos derivalas aquí para facer todo eso, non? En do que ten que ver a detección de drogas en conductores, a realización das probas pertinentes, ademais do aforro que parece ser que supón que é aproximadamente un 40%. Eso explicaba hoxe por Xanduro na Xunta de Goberno. Veña. Todas as forzadas parlamentarias criticaron a decisión de Podemos no Senado de non votar a favor desta moción do Grupo Socialista relacionada co AVE. Non sei se, como alcalde da cidade, cree que estuvo acertada esa estrategia.
Non vou a entrar a valorar a mesma, as explicacións que me deron é que se presentaron unhas emendas de mellora da proposta que non foron aceptadas e iso xustificou o voto en contra, non? Pero non vou a entrar a valorar, eu estou centrado no que é a construción da intermodal na cidade e na chegada do tren de alta velocidade e iso é o meu traballo e iso me debo e a iso ya dedico moitas horas. Si o PSOE registrou unha pregunta, na contestación oral, preguntando por que non está prevista a celebración da carreira da Volta Ciclista da Ascensión este ano. Bueno, sabedes que iso non organiza directamente o Concello. Os clubes que organizaban, unha dos argumentos que deron era, por unha banda, a carga de traballo, por outra banda, outro tipo de compromisos en organizacións de carreras deste tipo, e tamén argumentaron que moitas veces a tardanza en cobrar as liñas de axuda e as subvencións a este tipo de celebracións de eventos a les lle supón un quebranto na medida en que teñen que adiantar os fondos e teñen que aguantar varios meses hasta que cobran a subvención, non? Con absoluta honestidade, estas foron as razóns. Nos intentamos, de todas maneiras, que asumiran a organización e é certo que hai un proceso reglado de cobro de subvencións e que incluso en estes momentos está máis enlentecido polo portal de tramitación de subvencións que se acaba de instaurar a nivel de Estado e que obriga a facer moitas máis justificacións dos mesmos e enlentece o pago. E eu entendo que moitas veces os clubes que teñen que anticipar gastos, pois estar agardando uns meses a cobrar a subvención que se acabou cobrando, pois tamén dificulta que te metas en este tipo de cuestións, non? A idea é intentar convencelos de cara ao ano que ven e buscar fórmulas alternativas ao que sea a liña de subvención, a mellor contratación de servicios, etc. Este ano se intentou que se organizara, pero os argumentos que se deron por parte dos clubs é que tiñan outros compromisos adquiridos e que lle supuña moita carga ou un risco que a veces, bueno, pues, esta é a razón que acabo de dar. Alcalde, antes sei que xa falou Jorge Duarte, pero bueno, quería preguntarlle se hai algún tipo de responsabilidade do Concello, no tanto da empresa concesionaria, na situación da obra de Monteros Ríos, que tenemos que levantar de novo aí o asfalto, sabendo que houve un vecino de mes que hai un mes xa dixo que esa obra non estaba de todo ben feita. Bueno, ese veciño poñeremos en busca e captura para fichalo para os servicios técnicos. Dito isto, eu entendo que non, en que sentido? O Concello non ten recepcionado de maneira definitiva as obras se executa unha empresa, o Concello agora actuou con dilixencia no momento en que detecta que esa deficiencia non lle vai a supor un sobrecusto ao Concello, que a empresa corrixa ese tipo de cuestión técnica e non hai quebranto. Pasar que as municipais, máis alá de que poda haber molestias puntuais no que é a execución da rectificación por parte da empresa, non? Se o Concello tivera recepcionado definitivamente a obra, non tivera detectado esa deficiencia e tivera que facer un sobrecusto maiores, poderíamos falar de que non se actuara correctamente, pero non é o caso. O digo xa por experiencia na administración local. Hai veces que recepcionas unha obra, primeiro, unha recepción nunca fan os cargos políticos, a fan os responsables técnicos, pero hai veces que se recepciona unha obra e non se detectan determinadas deficiencias e logo acaban aparecendo e un problema. En estes momentos, por decirlo popularmente, estamos no período de garantía. E como estamos no período de garantía, se hai algún déficit, se lle solicita a empresa que o corrixa nun prazo determinado e non supón un sobrecusto. Por lo tanto, que máis alá das molestias dunha obra que nos creemos que hai unha satisfacción xeral en Santiago de que se executou ben e de que quedou ben a rúa, pois máis alá desas molestias nos agardemos que non haxa maior problema, porque todavía estamos en ese período de garantía e sin obra recibida definitivamente. Máis cuestións, preguntas? Moi ben. Bueno. Pois nada, pasado unha boa fin de semana.